Os últimos datos dispoñíveis da enquisa de poboación activa reflicten unha situación límite en termos sociais, laborais e produtivos na cidade de Vigo. No último ano destruíronse en Vigo 2.500 postos de traballo nas actividades industriais, un sector estratégico para a nosa cidade, para o conxunto da área metropolitana, mas tamén por extensión para toda Galiza. Hoxe, na nosa cidade, hai 8.600 empregos menos dos que había no ano 2009. E diante desta situación de emerxencia laboral, a resposta por parte do Concello de Vigo e da Xunta de Galiza segue a ser insistir en non faceren nada. Dende logo, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, responder a esta situación límite que coloca a cidade de Vigo nun momento moi complexo onde millares de viguesas e de vigueses non teñen a posibilidade de acceder a un posto de traballo, non pode pasar pola inercia, por seguir apenas a manter programas que xa eran absolutamente insuficientes. O BNG levamos anos a reiterar que non nos podemos permitir como cidade gastarmos máis en luces e adornos de Nadal ou gastarmos máis en subvencións a aerolíneas privadas do que o Concello de Vigo dedica cada ano ao Plan Municipal de Emprego. Non podemos continuar sin executar o 100% das partidas destinadas á promoción do emprego e, dende logo, vendo os brutais efectos que está a ter a crise do COVID en termos económicos, sociais e laborais, urxe un verdadeiro plan de promoción económica e do emprego. Urxe que o Concello movilice tamén todos os recursos, todas as capacidades que ten para apostar na creación de emprego estável, emprego con dereito. A Xunta de Galiza xa sabíamos o que podíamos agardar porque ten sido a tónica dominante durante todos os anos do nefasto goberno de Alberto Núñez Feixóo. Cero política industrial, cero política laboral e permitir que sectores clave, sectores estratégicos como a actividade da construción naval vayan directamente ao pique, como veñen de denunciar os datos que fixo pública onte a patronal do sector naval.